Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es martes 11 de marzo y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Policías locales demandan al concello por más de 8 millones de euros por considerar que no disponen de los medios de seguridad necesarios. Por otra parte, el alcalde bate récord histórico de contratos a dedo, con 7,6 millones de euros en un año. Además, el DOGA publicaba hoy de forma oficial la declaración del Entroido de Galicia como BIC. Comenzamos. Policías locales de Ourense reclaman al concello más de 8 millones de euros. Un grupo de 59 agentes presenta una demanda al considerar que no disponen de los medios de protección necesarios. Un total de 59 policías locales han demandado al concello de Ourense por el incumplimiento sistemático de la normativa en materia de prevención de riesgos laborales, reclamando daños y perjuicios por más de 8 millones de euros. Al respecto, señalan que no se han puesto a su disposición elementos de protección individual ante la falta de accesibilidad a pistolas Taser, cascos, escudos o pinchos para controles de tráfico. Apuntan a que algunos de estos medios de protección están guardados bajo llave en una sala, por lo que no pueden acceder a ellos. En la reclamación se recoge el aumento de los accidentes laborales entre 2019 y 2023, coincidiendo con denuncias presentadas por la falta de material. Uno de los casos que apuntan es lo sucedido la noche del 28 al 29 de diciembre de 2024. Ese día, policías locales tuvieron que identificar a una persona que había amenazado con una navaja a otros, pero acudieron desprotegidos, ya que los escudos de protección estaban encerrados en un armario. Otro de los ejemplos que aportan sobre la escasez de medios es la falta de un sistema de manos libres para los agentes que circulan en motocicleta, las cuales indican tienen que quitar las manos del manillar para accionar las comunicaciones con el peligro que ello conlleva. Otro de los ámbitos en los que los agentes denuncian falta de medidas de protección es en las prácticas de tiro. En el escrito también se mencionan 5 procesos de investigación llevados a cabo por Inspección de Trabajo sobre la falta de puesta a disposición de los equipos de protección. Como consecuencia de los mismos, señalan, se lanzaron distintos requerimientos al concello y a los servicios pertinentes en materia de prevención laboral, dándoles un plazo que no se llegó a cumplir. Jacome adjudicó a dedo contratos por 7,6 millones en un año, récord histórico. El gasto en contratos a dedo en la ciudad llega a máximos. El concello adjudicó en contratos menores hasta 7,6 millones de euros en 2024. El concello de Ourense acabó el año 2024 batiendo un récord de contratos menores, aquellas contrataciones a dedo que se hacen sin sacar a concurso. Un mecanismo legal que permite adjudicar sin necesidad de concurso contratos con un valor inferior a 40.000 euros cuando son relativos a obras e inferior a 15.000 euros cuando se refieren a servicios. El equipo del actual alcalde adjudicó casi 4.000 contratos mediante este mecanismo a lo largo del año pasado. En total sumaron 7,61 millones de euros, la cifra más abultada desde que hay registros en la administración municipal. El problema es que gran parte de ellos no se pagan en tiempo y forma. De hecho, acabó el año 2024, según publicó ayer Hacienda, con una demora media en el pago de facturas de 122 días, el máximo permitido por ley es de 30 días, y 15 millones de euros pendientes de pagar. Solo los ayuntamientos de Parla, Jaén y Telde son más morosos que el ourensano. Entre los contratos a dedos hay variadas comidas protocolarias. Destacan los 732 euros gastados en un céntrico restaurante de la ciudad en pleno agosto con los promotores del balneario de As Caldas. En total eran 8 comensales. El Entroido gallego oficialmente declarado bien de interés cultural. El Diario Oficial de Galicia ha publicado este martes la declaración del Entroido gallego como bien de interés cultural. Una distinción que reconoce su valor como patrimonio inmaterial y pone fin al proceso de su reconocimiento oficial. El Entroido tradicional gallego ha sido oficialmente reconocido como bien de interés cultural tras recibir la aprobación del Consello de la Xunta y de instituciones clave como el Consello da Cultura Galega y el Museo do Pobo Galego. Esta distinción resalta la importancia histórica, etnográfica y cultural de estas celebraciones, que según la Consellería de Cultura representan una valiosa contribución al patrimonio inmaterial de Galicia. La decisión se basa en la pluralidad y la diversidad de las manifestaciones del Entroido en toda Galicia, que se extienden por un alto porcentaje de la zona. Asimismo, el decreto incluye el Entroido de Xinzo de Limia, Berín y otros 9 reconocidos como fiestas de interés turístico, lo que subraya la relevancia del Entroido tanto a nivel regional como nacional e internacional. Se o centro de saúde da Ponte quedou envolto en fumes tras a construción da estación de autobuses o seu carón, agora enfronta unha nova polémica, a súa renovación exterior.
A veciñanza da Ponte e os ecoloxistas denuncian a renovación feita no exterior do centro de saúde con neumáticos vellos e céspede artificial, ambos altamente contaminantes. Xosé Santos explícanos o que isto pode implicar. Estamos nunha cidade de temperaturas extremas. Ourense temos no verán, pois xa sabemos, unha das cidades que sempre destaca no conxunto da Península Ibérica e de Europa. E vemos que é unha cidade que se está formigonando e agora plastificando. Ben, entón, por ser céspede artificial ao lado dun centro de saúde, por unhos neumáticos de Alcorque é un neumáticos fora de uso neste caso, pois é un sinsentido dende o punto de vista medioambiental e dende o punto de vista do que ten que ser unha cidade. O céspede artificial compónse de caucho e microplásticos, que canto maior é a temperatura, máis rápido se degrada. A isto hai que sumar que non permite a permeabilización do chan, polo que a temperatura aumenta. Temos que pensar, moi perto daqui temos o río Miño, os microplásticos van aos sumidoiros, dos sumidoiros van ao río, do río van ao mar. E hai unha frase moi bruta, pero é así: a merda que tiramos pola fiestra acabanos entrando pola boca. E xa sabemos a contaminación que hai no conxunto do planeta por microplásticos. Para máis abundancia, reflexionando cos veciños e veciñas da Ponte, pois non fai moito que decían que iba a ser un ecobarrio, así se presentou, houve unha oficina que nunca abriu, para aí estaba, entonces iba a ser un barrio sustentable e demais. Estamos ao lado a carón da estación do que vai ser a intermodal, deste tipo de alpendre que nos dixeron que era unha estación de autobuses, máis a estación de Renfe. Isto ocupa un espacio de 16 hectáreas, 160.000 metros cuadrados. Nestes 160.000 metros cuadrados, o único espazo que hai, digamos, onde a terra pode filtrar a auga, que teña terra, que tuvera erva, que teña árbores, son escasamente 5.000 metros cuadrados, media hectárea. Por eso mesmo, o que comentaba antes, temos que facer por ter unha cidade un pouco máis naturalizada. Os veciños preguntan por que non hai unha maior reflexión á hora de reformar espazos públicos para que sexan máis sustentables e duradeiros. O que nos fan falta aquí son espacios verdes, e hainos, pero hai que favorecelos. Hai que favorecelos, non é difícil favorecelos. Mira, tes a Avenida Marín, non? Aí a tes, chea de árbores ao redor. Eso refresca moitísimo esa Avenida Marín. Se non nos subera, a xente que vive aí, desde logo, iban a pasalo bastante peor. Non é difícil, só hai que planealo e facelo ben. E pensar na xente que vive aquí. Os conselleiros de Sanidade e de Cultura, Lingua e Xuventude asinaron hoxe a renovación do convenio para o voluntariado de acompañamento nos hospitais públicos. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, e o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, asinaban hoxe en Ourense o acordo de colaboración para o desenvolvemento do programa de acompañamento nos hospitais e centros de saúde do Servizo Galego de Saúde. O equipo de humanización do complexo hospitalario de Ourense, por exemplo, é todo un referente e son moitas as propostas que lanzan e coas que aproveitan este espazo natural da cuberta do complexo. Son moitos os factores que influen na recuperación dun paciente, tamén aqueles que non teñen que ver coa medicina, como a música, e a labor dos voluntarios como Luís Humberto é fundamental. A realidade que temos en Galicia é a que é unha realidade sociodemográfica con xente moi envellecida, polimedicada, que moitas veces vive sola. Eso, pois, temos que cubrilo de alguna maneira, non? E aí está o papel fundamental do que é o voluntariado, non? Un voluntariado que non só se dedica a informar, sino tamén a acompañar, non? En moitos aspectos. Antes se falaba aquí, non? Desde autocuidado, pasando polo baile, pasando por a música, non? Moitas actividades que fan que a vida dos pacientes nos hospitales pois sexa mellor, non? Trátase dun dobre tipo de voluntariado. Por unha banda, un de apoio á información, que se basea no acompañamento aos distintos servizos dos centros sanitarios. E por outra banda, desenvolvese tamén un de carácter social, centrado en actividades lúdicas, conversacións, paseos ou lecturas organizadas por cada hospital ou centro de saúde.
Luís Menor destaca o salto cualitativo que suporá a digitalización de viñedos no Ribeiro, grazas a un sistema pioneiro en Galicia no que a Deputación inviste 20.000 euros. A Deputación de Ourense colaborou co Consello Regulador de Denominación de Orixe Ribeiro para apoiar a digitalización do rexistro vitivinícola. Desta forma, o Consello poderá xestionar información actualizada sobre as máis de 17.000 parcelas que conforman a denominación, o que facilitará o desenvolvemento e modernización do sector. En prácticamente 4 meses, esta aplicación será realidade, co cual todo o mundo podemos intuir que todos vades a ter pois unhas ferramentas evidentemente moito millores, non? Para todo tipo de cuestións, desde o que é a xestión da propia información por parte de cada un, pero dende logo tamén en cuestións importantes como eu pensaba, non? No cambio de propiedade, no cambio de titularidade, na cesión, no acordo, no arrendamento, na recuperación, e evidentemente nos van a dar todas as facilidades, porque a veces o que nos tira para atrás pois é precisamente esa falta de información. O presidente provincial, acompañado pola presidenta do Consello Regulador do Ribeiro, Concepción Iglesias, alcaldes da zona, viticultores e bodegueiros, percorreron viñas en Barxalonga, Beade, onde o responsable informático Antoni Antés explicou aos asistentes o funcionamento desta aplicación digital, que é a primeira vez que se implanta nunha denominación de orixe galega, tras o seu éxito en zonas vinícolas de Cataluña. No actual mandato, a institución destinou máis de 200.000 euros ás 4 denominacións de orixe para promocionar os viños ourensáns. La consejera de Educación de la Junta de Andalucía, María del Carmen Castillo, visitó el Centro Galego de Innovación de FP junto con el consellero de Educación, Román Rodríguez, y una comitiva de ambos equipos. El Centro Galego de Innovación FP fue objeto hoy de una visita de una comitiva de la Junta de Andalucía, encabezada por su consejera de Educación. El objetivo es intercambiar conocimiento entre ambas administraciones para implementar distintos proyectos que favorezcan el desarrollo educativo. Bueno, o motivo desta visita pois é intercambiar experiencias educativas, boas prácticas educativas, como neste caso o traballo que se leva desenvolvendo no ámbito da innovación, no ámbito da formación profesional no Centro Eduardo Barreiros. Aquí poderemos mostrar, e a partir deste momento, pois as interaccións tremendamente positivas que existen entre o ecosistema educativo do ámbito da formación profesional e tamén o ecosistema empresarial que demanda, por unha parte, profesionales ben formados, pero por outra parte tamén demanda solucións concretas a determinados desafíos, determinados retos que as empresas lle lanzan. Recientemente, también un grupo de trabajo en representación de la Xunta de Galicia viajó a Andalucía para conocer su plan de gestión interna de la información. El objetivo que tenemos todos es trabajar para que nuestros niños y nuestros jóvenes tengan un futuro en el que puedan desarrollar todas sus capacidades, y cualquier colaboración en este sentido es muy importante. La verdad es que nos han recibido estupendamente, estamos aprendiendo muchísimo, que yo creo que al final es lo importante. A Xunta vén de conceder case 400 axudas para a adquisición de taxis adaptados á mobilidade reducida de baixas emisións ou eléctricos. A Xunta concedeu no último ano 398 axudas ao sector do taxi para a adquisición de vehículos adaptados a persoas con mobilidade reducida e vehículos de baixas ou cero emisións, cun investimento total de 847.000 euros. As subvencións son de ata 1.000 euros para os taxis de baixas emisións, 4.000 euros no caso de vehículos de emisións cero e 10.000 euros para coches adaptados e accesibles a persoas con mobilidade reducida. En concreto, nesta convocatoria das Xuntas axudas ao sector do taxi facilitaron a compra de 328 vehículos de baixas emisións e 28 de emisións cero, 48 vehículos adaptados á mobilidade reducida. A medida vai dirixida ás persoas físicas titulares de autorizacións administrativas de transportes vixentes. O prazo para presentar as solicitudes á orde deste 2025 está vixente ata o vindeiro 14 de outubro. No caso das liñas de taxi de cero emisións e eco, a orde de axudas cubre a adquisición de vehículos realizada desde o 1 de maio do ano pasado ata data límite para xustificar a axuda, o 31 de outubro de 2025. Para a liña Eurotaxi, subvenciónanse tanto os vehículos xa adquiridos en calquera momento co compromiso de manter a titularidade e a actividade a lo menos 5 anos, como os que se adquiran con posterioridade
a presentación da solicitude e a data límite para xustificar a axuda. Sarabela Teatro recibe o premio Casa dos Poetas. O xurado valora a súa longa traxectoria no ámbito sensorial da representación escénica. O xurado do premio Celanova Casa dos Poetas concedeulle o galardón desta edición número 41 á compañía de teatro Sarabela pola súa longa traxectoria no ámbito sensorial da representación escénica, así como polo compromiso permanente demostrado coa veracidade, a honestidade e a autenticidade de que teñen feito gala tanto cos textos elexidos para as súas representacións como a co público, o que se teñen presentado sen máis ferramentas ou artificios cos da súa transparencia na fidedigna relación unívoca existente entre o actor e o espectador. Con este recoñecemento a Fundación Curros Enríquez desexa valorar que esta compañía nunca renunciou ás súas orixes ourensás, por máis que todos os seus compoñentes teñan abordado nas súas individuais traxectorias profesionais propostas de traballo, non só no ámbito do teatro, senón no resto de linguaxes escénicas do audiovisual, onde non teñen senón refrendado a súa calidade como actores e actrices dotados dunha inmensa valía persoal e profesional, según sinala o xurado. Así mesmo, destaca a súa faceta como formadores e como verdadeiros divulgadores do teatro, tanto por medio das escolas de teatro nas que participan, como nos eventos teatrais que organizan cada ano en Ourense, o Fito, a Miteu ou a Moti. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.